Gracias, señor presidente. En primer lugar, agradecer a señora Paz y a señora Sesta o apoyo a esta iniciativa. E, señor Fariñas, eu lamento moito o que vostede dixo aquí, porque o sabe perfectamente que está faltando a verdade. E sabe que está faltando a verdade cando di que non lle incumbe a Xunta de Galicia as condicións laborais ou mesmo a negociación dun convenio colectivo nun sector que, insisto, ten que estar nas mans públicas. E sabe que falta a verdade porque justamente falta a verdade cando ten que defender exactamente igual que a empresa a un colectivo, insisto, en condicións tremendas que están atendendo a nosa seguridade. E vostede falta a verdade porque, mire, si os traballadores que están aí arriba tiveran, pois, a idea, non? De acudir a denunciar o que está acontecendo a Inspección de Traballo, eu lle afirmo aquí que a Xunta de Galicia caíalle o pelo. Caíalle o pelo, porque as condicións nas que están prestando os seus servicios son tremendas. Pero o que é máis grave é que vostede, en nome do Partido Popular, insisto, coñecen perfectamente que están vulnerando tramo a tramo o pliego de condicións e non fan nada. Cando unha empresa que está contratada indirectamente, externalizado o servicio, incumple o pliego de condicións, o que hai que facer é resolver o contrato. E mesmo se hai cláusula de penalización, pois pedir a cláusula de penalización. Pero vostedes non solamente non fai iso, sino que agasallan todos os días a Natutecnia con macros contratos. Terán que explicar por que o fan. Pero o único relevante é que hai un corpo que está aí arriba que pon a pé por nós, que se está xogando todos os días, pois efectivamente a súa seguridade e a nosa. E mire, respecto do que vostede decía, a estrategia deste servicio está en áreas de desregulación integral para poder facer o que vostedes están facendo. Eu invítose para que lea o informe do valedor non noso, senón de Castilla, León, no que fala clarito de que este corpo non pode estar nas mans públicas, porque estamos diante de persoas que teñen, perdón, privadas, que teñen que estar justamente gozar de autoridade. E mire, a descoordinación de este servicio de emerxencias, por desgraza, vímola o día do sinistro de Angrois. Vímola, na que nin siquiera había homogeneidade no uniforme de todos os distintos corpos de extinción de incendios do noso país. Vímola tamén en como era o corpo de voluntarios os que estaban atendendo as víctimas. Cando xa hai sentenzas que vostede conhece perfectamente que impiden que os voluntarios presten ese servicio. E respecto do que vostede di de cumplir a desenvolver a lei de emerxencias, fagan o que teñen que facer. Regulen o estatuto de bombeiros, exixan que cumpla o pliego de condicións, homonaxeicen, perdón, todas as condicións de todos os bombeiros. Fagan o que di a lei, pero que é certo, pasaron 5 anos e seguimos como estamos. Por tanto, señor Fariñas, é unha mágoa o que acaba de facer. E insisto, estas denuncias están nas mans do conselleiro. Imos ver o que pasa coa formación. Gracias, señora. Porque van a ser responsables desta fraude na formación de Natutecnia. Non se fagan os xogos, resolvan os problemas que teñen encima da mesa.